Unha vez máis, Galicia volve estar en alerta por temporal e nós hoxe viñámonos ata Vilagarcía de Arousa para ver que tipo de alertas hai e como traballa hoxe este corpo, Protección Civil de Vilagarcía de Arousa. Vamos de camino al punto. Controlado, non, Víctor 7. Afirmativo, letrero del centro comercial. Afirmativo. V6, vente vindo hacia aquí, que vai a ser necesario subir arriba para enganchar o letreiro, para tiralo abaixo. Toño, dalle a volta, enfrente ao cabrestante, saco che o coche. E pos o coche aquí, para co cabrestante vamos a tirar del, para que non nos pegue un bandazo. Nada, vamos a tirar todo, que tengan estas patas todas floxas. Vamos a tirarlo todo, porque están todas... As patas de hormigón están todas floxas. Primeiras horas deste novo temporal en Galicia, a Protección Civil de Vilagarcía de Arousa xa ten unha nova alerta. Fíxense nese cartel publicitario totalmente destrozado polo forte vento que xa estamos registrando neste momento. O que teñen que facer é enganchar as diferentes partes do cartel para poder rompelo e así baixalo, para que non sexa un perigo nin para viandantes nin para coches que circulan. Enganchas o cabrestante de arriba, na mitad máis ou menos da parte de arriba, no travesaño, sabes onde te digo? Primeiro, segundo... Esta última chapa, último... Entende, primeiro, segundo, terceiro travesaño, aí anclas o... Tes aquí o cable, Toño. Toño, cerra ben a porta, asegura a porta. Vamos a ver se o trincamos. Dai. Espera que o tiramos un pouco máis para aquí, para retirar as planchas. Home, isto ahora aquí ahora non traballo o vento. Ya pode quedar. Estamos acabando ya con lo del cartel y ya va el camión de escalera para allí, ¿vale? Adelante, base para Bravo 1. Bravo 1. Vale, a ver que nos confirma ahí V3 si eso amenaza con desprenderse. Aproxima, Sao, camión. Aproxima, Sapalí. Avisaste a la policía local para que cortar esto. Temos aí esas urelitas da cuberta lateral do edificio que están a punto de desprenderse. Racharon por forza do vento, bueno, hai que retiradas para que non poden causar danos ao caer sobre a vía pública. Continuamos en alerta por vento, segue facendo estragos ata nos edificios máis altos de Vilagarcía de Arousa. Fíxense nesas chapas que están soltas xusto na fachada deste edificio. Por iso, Protección Civil precisa emplegar esta escaleira para chegar a eses máis de 25 metros de altura e poder sacar ese perigo de aí. Aí non estás moi atrás. Seguimos un pouco atentos á continuidade do temporal, porque xa van encadenados, pero, bueno, por sorte, as intervencións que tivemos, aínda que foron bastantes numerosas, pois, por sorte, non foron ninguna delas grave, que, bueno, que foron solventadas con facilidade, que non, para prevenir males maiores. Misión cumprida por hoxe. Misión cumprida por hoxe.